I draw the inside of the boa constrictor so that the grown-ups could see it clearly. That they always need to have things explained. My drawing number 2 looked like this. Vale. Boa para. Entonces, dibuixo número 1 é este. Os adultos non o entenden, pensan que é un sombreiro. El lles pregunta aos adultos: estás asustado con este dibuixo? E os adultos dicen: no, é un sombreiro, por que debería estar asustado? Deberían estar asustados porque é unha boa constrictor comendo un elefante, digerindo un elefante, ¿sí? Aí está. Pues ahora tens que ler o libro en inglés todos para poder saber o final. Vamos agora ca lectura saharaui? Sí, o libro chamase Hijas de la Arena, ¿vale? Eu sempre digo besos desde la arena, porque son así de pesada, porque me gusta máis este nombre, creo que yo quero cambiar o nombre. No título pon tamén cartas desde los campamentos saharauis. Trata dunha muller española, que sempre se sentiu atraída pola cultura saharaui, polos povos que loitan por unha causa que creen xusta, e vai aos campamentos para coñecer como se vive ali, como o tempo pasa tan despacio, e como vive esta xente, ao fin e ao cabo. Tamén quere realzar, de alguma maneira, o papel da muller, vale? Nestes campamentos. Sempre os homes están dedicados a outras cousas, e a muller é a que está na casa, ao fin e ao cabo, e a que... Explícovos un pouquiño, se queres, a historia do povo saharaui, pero moi, moi rápida. O Sahara pasou de ser colonia española a ser provincia española no 1958. Hai un montonazo de anos. Dende o 1958 ata o 1976, máis ou menos, 75, 76, foi provincia española, é dicir, todos os, igual que Ceuta, igual que Melilla, todos os que nacían ali eran españoles, tiñan o seu DNI español, o seu pasaporte, o número de, o libro de familia, todo era español. No 1976 chegaron a unha especie de acordo, un acordo que políticamente non foi aceptado e que non era legal, por así decirlo, entre Marruecos, que é o que fai fronteira co Sáhara Occidental ao norte, e Mauritania, que fai fronteira co Sáhara Occidental ao sur. España decidiu abandonar eses territorios en febreiro do 76, e Marruecos invadiu o Sáhara, por así decirlo. O Sáhara como país, non o Sáhara como deserto, vale? O Sáhara como deserto é moi grande, pero hai un país que se chama Sáhara Occidental. Entonces Mauritania invadiu o Sáhara polo sur, Marrocos invadiu no polo norte e dixo, nada, aquí agora, a partir de agora, vou a mandar eu. Isto non foi aprobado pola ONU, nin por ningún outro país, entonces, de momento a situación está así. De momento, os responsables políticos é España, porque era unha provincia española, pero España mira para outro lado e dice, bueno, como aí está Marruecos, eu non me meto. A xente saharaui que vivía no Sáhara Occidental tuvo que marchar, abandonou o Sáhara e se meteu na Hamada argelina. Hamada é o territorio máis vasto. Argelia ten a súa ciudad, como capital de país, é unha ciudad moi grande e tal, e despois as aforas ten uns terrenos que son arena e rochas e tal, e aí se instalaron os saharauis que decidiron escapar do Sáhara, porque non sabían o que se lles viña, non sabían se os marroquíes viñan en son de paz ou viñan a reventar con todo, non sabían que iban a facer. Entonces se marcharon e co que levaban, cas telas que levaban, montaron as súas jaimas e montaron as súas casas, e eles pensaban que iba a ser temporal, que iban a ser un par de anos, que todo se iba a arreglar, e o tema leva sin arreglarse casi 40 anos, vale? Entonces esta xente xa montou hospitales,